Fernando Agrelo, Lucas Ferro e José María Regueiro foron os mellores das súas categorías no torneo Espasiño. Nesta terceira edición participaron preto dun centenar de golfistas. O campo de movimento encheuse esta fin de semana de amantes do golf que non se quixeron perder o torneo Espasiño, xa fora como xogadores ou dentro público. A terceira entrega desta competición tivo unha gran acollida, xa que 99 golfistas deronse cita para disfrutar deste deporte e loitar polos premios que estaban en xogo. Na categoría Scratch, o mellor xogador foi Fernando Agrelo, que rematou a súa participación neste torneo organizado pola Orbanza Golf con 42 puntos, os mesmos que conseguiu o segundo clasificado, Simón Gómez. Como premio leváronse un bono de 2 e 1 noite, respectivamente, nas cabanas de Albeida e con acceso ao Espasiño. Agrelo e Gómez foron tamén os mellores na primeira categoría. Na segunda, os mellores clasificados foron Lucas Ferro e Francisco Suárez, os dous cunha tarxeta de 28 puntos. Os primeiros clasificados destas tres categorías conseguiron un bono regalo de 2 noites nas Cabañitas do Bosque con acceso ao Espasiño, mentres que o dos subcampións é dunha noite no mesmo lugar.